63 edición, unha festa declarada de interese turístico e que este ano se vai a celebrar dos días 1 ao 3 de maio deste ano 2026. A apertura da feira, a inauguración, será o día 1 de maio ás 12 da mañán. Faremos previamente a clásica recepción de autoridades no Concello ás 11:30 para dirixirnos posteriormente ao recinto e facer a inauguración oficial. Quero destacar que este ano o pregoeiro da 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro será Xosé Carlos Sierra. Xosé Carlos Sierra, como todos sabedes, foi durante moitos anos o director do Museo Etnolóxico de Ribadavia e ademais foi tamén unha das persoas impulsoras dese proxecto que hoxe é a realidade do Museo do Viño de Galicia. A cata popular sí que é cata popular, que é para todos. É moi importante que a xente acuda a esa cata porque de alguna forma temos que premiar os viños. Entonces, cantas máis xente vaya a catar os viños que van a estar na cata popular, algún deles ou bastantes deles que foron os premiados nestes últimos, valga a redundancia, premios internacionales e nacionales que nos deron, pois así a xente poderá disfrutar de todo aquilo que se fai no Ribeiro durante os últimos casi 100 anos que vamos a cumplir, porque non sei se sabedes que somos unha das DOs máis antiguas de España. Vamos apostando por un evento enoturístico de primeira calidade, baseado en show cookings, en exhibicións, en catas. Temos esa cata popular que organiza o Consello Regulador e que é despois da cata popular e onde saen eses premios que entregamos o domingo, os premios da cata popular, os mellores viños ou os viños que a xente que visita a feira considera que son os mellores deste ano. Todo o mundo, decir que desde a DO estamos encantados de que os nosos operadores ou os operadores que están con nós estén representados na Feira do Viño. A ver, non son todos, porque senón necesitaríamos 3 espacios ou 4 para, isto parecería unha feira internacional, porque son moitos as adegas que temos na DO. Os que están son representativos dos estamentos que hai dentro dunha denominación de orixen e, sobre todo, na nosa DO. Esa celebración da primeira Feira de Artesanía asociada á Feira do Viño do Ribeiro. A Feira de Artesanía terá lugar no entorno da Praza Maior, non vai estar situada directamente no recinto da Alameda, senón que terémola na praza, onde haberá diferentes artesáns, e creemos que é un elemento que lle dá tamén un novo valor a esta Feira do Viño, é unha razón máis para chegarse a Ribadavia a disfrutar da Feira do Viño. Por edición do ano 2026, a Feira do Viño mellorará a súa accesibilidade e faremos unha feira accesible a persoas xordas. Vamos a ter en todo momento nas actividades interpretación a linguaxe de signos.